Obradoiro achégase o abismo do descenso logo de encaixar ante o Tenerife a sétima derrota consecutiva. Pero así rematou o partido no Sar, coa afección animando seus ao final, malia os 11 puntos de desvantaxe. Moncho Fernández marchou só cara ao vestiario sen falar con ninguén, se cadra dándolle voltas á situación para estes dous últimos partidos. Temos dous partidos que o que nos queda ahora por diante, unha oportunidade enorme, o primeiro partido o próximo domingo, e é no que temos que pensar, no que está nas nosas mans. E nas nosas mans está adestrar ben, prepararnos ben, e competir ben o domingo en Madrid. Non hai máis, non temos tempo nin para queixas, nin para lamentos, porque fundamentalmente porque non nos aportan nada. Non? Conclusións a derrotante o Tenerife. A primeira, aparcar os nervios e xogar como equipo. Apertar en defensa e evitar desconexións que custan moi caras. Porque logo dun primeiro cuarto igualado, sostido polo acerto de Costas dende a liña, desapareceron o comezo do segundo. Encaixaron un 0-13 de parcial e tardaron máis de 3 minutos en anotar a primeira canastra. Marcharon o descanso 31-45, 14 abaixo. Todo se mellaba resolto, pero tiraron do orgullo, de caste, do Sar, e volveronse a enganchar. Sabat comezou o terceiro cuarto moi enchufado con dúas triplas. A desvantaxe seguía a ser importante, pero as sensacións que deixaba Obradoiro eran outras. E pouco a pouco, punto a punto, remando e traballando, puxéronse a 4 e posesión a 3 minutos do final do partido. Non souberon xogar eses instantes decisivos, non tomaron boas decisións nin en ataque nin en defensa. Estuvimos moi bien, bastante bien, tres cuartos, ¿no? Bastante bien, con mucha intensidad, con muchas ganas, con errores lógicos, alguno fruto de, no sé si del desconocimiento, del pardillismo, ¿no? Este triple de Abromaitis que nos cuesta el partido es un error imperdonable. Quedan dúas xornadas, o Obradoiro debe quedar coa intensidade e o esforzo do segundo tempo para acadar o título da permanencia.